irmáns galegos, dende Ortega ao Miño, a folla do Fociño, falamos de Vilar, que vexa a vila pobre, co bella da canalla, a aldea que traballa, disposta pra loitar. A miña parroquia atópase moi perto da cume dunha longa serra, igual ca outras moitas da nosa Galiza. Para min, que vin ao percorrer dos anos e funme faguendo vello, percátome que todo sigue igual ca fai 50 ou 100 anos, que sei eu. Dende que eu era un neno, case non houbo cambios na parroquia. As mesmas casas, os mesmos camiños, os mesmos traballos. Sosmentes a xente cambia. Ista é unha parroquia poboada por vellos e vellas, e todos lembramos unha historia que aconteceu fai moitos anos. Unha bella historia que poido cambiar o rumbo da nosa vida. Os persoaxes desta historia foron estes: Don Pepito, o cacique da parroquia, un home que non tiña ideas, pero faguía política por un desmedido afán de figurar. Xunto a il, Don Solano, o boticario, representaba as ideas amorfas do cacique, déspota injusto en todo. Xosé vivía do xornal e estaba manexado polo cacique por quen faguía calquer cousa se llo pedía. Farruco, o ferreiro e ferrador, a quen os abusos dos malos políticos convertiran nun home rutinario, pesimista e sin carácter. De contra, o seu fillo Breogán representaba o Alenque en sostida loita co medio circundante. O prove por falla de cartos na casa virase obrigado a deixar os estudios. Ás portas das eleccións para diputados, a parroquia seguía a súa vida cotidiana, mais estas eleccións non serían como as de sempre. Saudiña, Farruco, saudiña. Saudiña, don Pepito. Parece que as camas se puxeron de acordo para sacudirnos á mesma hora, non si? Estamos en días de moita madruga, meu amiguinho. As eleccións, claro. Xustamente. Conto ou non conto co teu votiño? O meu voto. Que pregunta me fai vostede, don Pepito? Diso nin se fala. Ben ou mal empregado pa vostede ha de ser. Contentarme, home, contentarme. Dos vicios teño que he de levar po burato. O de fumar e o de votar por aquel por quen vostede me manda. Ai, se todos foran como a ti, ti eres un home, xa se ve. Non sei se son un home ou son un farrapo, pero son como se ve. Ti és como compre ser, amigo dos amigos. Quen é o candidato? Trátase dun señorito de Sevilla. Pero xa leva en Pontevedra máis de 4 anos, Ese ou non sexa galego, adiante con ele. De todas as maneiras, votar deputados galegos para Madrid ven a ser o mesmo que votar fillos para terras de fora. Perden o cariño á familia e á terra. Como coñeces o percal? E logo non é certo, don Pepito. Si, home, si. Os deputados galegos de Cote foron unhos galdapeiros, unhos lacazáns. En cuestión de política, sofrín moitos desenganos e perdín a fe no voto. Pensas moi ben, Farroquiño, és dos meus. Bueno, levo algo de presa, deica máis ver.
Deica logo, don Pepito, deica logo. Home, Xoxé, e logo, por onde vas con tanta presa? É por onde che parece que irei, home. Como vivo de xornal, e a hora de inverno non hai quen me queira, fun cabo do tío Mingos da Casa Grande para ofrecerlle os meus brazos. Díxome que lle fora a cortar unha carrada de toxos para esta noite cocer, e velei o conto. Non gano nada, pero teño a cea segura. Pois que non temos terras propias, se non che queremos morrer de fame polo ano adiante, temos que facernos pola comidiña en determinadas ceifas do ano. Tes razón, home, tes. Pois, estaba eu cavilando que cumpríame verte para falarche aí das eleicións que temos ás portas. Ben que che me importan a min as eleccións. Quen che parece que triunfará, home? Que triunfe quen queira. Logo, tampouco sabes a quen darlle o teu botiño. Bueno, polo de hora ainda non o teño pensado. Gostaríame coñecer a tua opinión, home. Pois... parece que o fillo de Muñeiro de Rodís, que é moi listo, según teño entendido, está facendo moito barullo para gañar. Pero é que do conto entre nós, quen o coñece? Quen vai votar por ele? Xa. E logo quen se presenta pola outra banda? Pareceme que se trata dun señorito de Pontevedra. Víchelo algunha vez entre os labregos? Home, non. Pero sendo un señorito, xa se sabe que ten que ser moi entendido. Xa vexo que non podemos contar contigo para rematar pa sempre ca carraxe dos diputados centralistas. Pois o fillo do Muñeiro de Rodís, para que o sepas, por galego e por honrado, é o home que nos convén nas cortes, e compre axudalo. Eu de cote voto porque me manda don Pepito, o noso cacique, sabes? E que gañas con iso? Home, unha puchiña de castañas e un torremiño. Os que por unha puchiña de castañas e un torresmiño che mercan o voto son os mesmos que che condenan á fame polo ano adiante. Desperta, Xoxé, desperta e seca letre. Galicia debe ser gobernada por homes xustos para que nela poidamos vivir todos diñamente. E para iso non hai máis que un camiño. Meter o voto na urña con concenza galeguista. Bueno, non me tole la cachola. Vaite. Por sorte na parroquia, non todos pensaban como o Xosé. Panda, só vos pido que teñades moi en conta o que pasado mañán levaredes ás urñas. Tende moi presente que o noso candidato, ademais de ser galego, pensa como pensan os nosos galegos. O candidato deles pensa de... Os discursos de Breogán en favor do fillo do Muñeiro eran seguidos con gran interés polos seus veciños. As súas verbas, que falaban de xustiza e de liberdade, prendían no corazón dos que vivían escravizados e oprimidos. Verbas que mesmamente semellaban saír do fondo desta terra nosa, tan rica, pero emprovecida polos que na saben gobernar. Na mentras, don Pepito organizaba festas nas que abondaban o viño e os foguetes, e te traía gaiteiros. Bueno, aquelo mesmamente semellaba a festa da parroquia. Algúns veciños non coidaban nin se renunciar a esas loupandas, ende xamais verían logrado o esplendor da terra e dos fillos. As festas que organizaba don Pepito eran moitas veces desfeitas as comenzar as pelexas entre os partidarios dos dous bandos.
Don Pepito, vistas as cousas, tratou de chegar a un arreglo con Farruco. Ei, Farruco! Ei, que anda por aí, ó? Ah, era vostede, don Pepito. Era o que o trae por aquí, ó. Verás, ó, trátase do teu fillo... Do Breogán. Si, home, si. Sinto moito que o teu fillo non pense como a nós, home. Bueno, pior para el. Coidas que gañará algo facendo propaganda pro fillo do muñeiro? Para ese galiguista que ninguén coñece en Madrid? O meu fillo mal pocado. Non lle rexe a cabeza. Si, home, si. O teu fillo é unha talavera. É un xoguete do ar. Que Deus goberne, que senón... Escoita, si puideras rispar o teu fillo para o noso bando, ti entendes, Farruco? Entendo, señor, entendo, pero non me comprometo. Cando se bota a falar de política, nin Deus o atalla. Sabe il, o que lle esquece o avemo. Bo, di burradas, parvadas. Si ves que o podemos domear mercándolle un traxiño... Non se fai ren. Parecito unha entrar de política tan enrevesgada que con tal de andar limpo non se degora polos vos traches. É un baldrocas. Un lacazán. Bueno, xa che traguerei a papeleta para que pasado mañán a metas na urña. Deica logo. Deica logo, don Pepito, deica logo. Aquel mesmo día tivo lugar unha conversa que cambiaría o rumbo da historia. Como se topa de saúde o bon amigo e meirande político dos nosos tempos? Moi ben, don Solano, moi ben. Séntese e ande, séntese. E que tal, home? Como anda a botica? Vai indo, don Pepito, vai indo. Hai peste de saúde na xente? Non enferma ninguén. Bo, xa dá noxo ter botica. Si, si. Decote a xente nestas parroquias foi moi rexa. Aquí a xente non morre, acábase. É como vostede ben comprende, pros que se acaban non se precisa mediciñas. As que nunca fallan son as rangalleiras do outono. Bo, todo lle remata nuns cuantos xarabes para escorrentar unha que outra pelica que se lles apega na gorxa. Total, nada. Diga vostede que os xarabes son feitos por min e véndollos a bon prezo, que senón... A cuestión é ir vivindo. Ir vivindo, eso mesmo. Pois xa saberá vostede do barullo que anda armando o Breogán pola parroquia co gallo das eleccións. Bo, cousa de rapaces. A cantos veñen á botica, lles fago a mesma pregunta. E quen vos parece que triunfará nas eleccións que temos á porta? Os centelludos, como as falados antes si estiveran, danme todos a mesma resposta. Agardamos que triunfa o noso candidato, o fillo do muiñeiro de Rodís. Don Pepito, isto é a música que se escoita en todas as parroquias. Non desfíe, don Solano, non desfíe. Entendo moito de política e sobran martimañas. Se non queren que os bote a pedir esmolas polas portas do mundo, terán que darlle o voto para quen eu lles mande. Uns máis e outros menos, quasi todos me deben cartos e favores. A propósito, recibín aquí unha carta do señor alcalde na que me din que tomarán medidas contra o fillo de Ferreiro. Vanlle dar un bo escarmento, xa verá. Ben feito, don Pepito, ben feito. Dun xeito ou doutro, o alcalde has encargar de quitalo do medio. Leña, centella, leña. Vostede é o mellor político do mundo. Eu decote o dixen. Bo, decote é que fixen sempre o que quixen. A morte de Breogán deixou a parroquia nunha longa oscuridade. Desde entón, agardamos un novo alborexar
da nosa terra.